Hoxe veñen a pintar a mona a Land Rover Isabel Blanco e Silvia Jato. Welcome. ¿Qué tal? Welcome. ¿Qué tal? Bien, Robert. ¿Qué tal, Silvia? Moi ben, cariño. Tanto tempo. Ademais, de verdade. Non me extraña, a ver, que decir, non me extrañou nada vervos bailar, porque eu, cando vos vexo na fin de semana, nas dúas fines de semana que van a estar ben, eu vexo-vos con gañas de bailar. Por suposto. Pasa que, diso, Non o nos programa deixan. non é de bailar. No. É que Pero non temos esta orquestra que tes ti, Ai, a orquesta, sí, señor. Como os conoces, a orquesta? Xente preparada. Bueno, Como lles gusta que lle chamen a orquesta? lles gusta? Como Sí. é o protocolo? Que tal? Perdón? A ver. Como é o protocolo? Eu Quen xa nin me encabeza? sentaba xa. Xa non. Antes de empezar a falar do Tarde Piache. Escoitastes a discusión sobre cantas contas hai que ter nunha parella? Non. Ui. Estábamos Hai dous aquí Tiñamos pensado. a maquillaxe, Hai a varios mundos, perruquería. hai varios mundos. Uns que teñen unha conta cada un é unha conta común, Sí. outros que unha conta cada unha máis e outros unha conta sola por dous. Hai estas tres. O da conta para os dous Unha é conta complicado, sola. é complicado, Sí. complicado. Eu Complicado. prefiro dúas contas. Dúas Hai contas. gastos. Sí. Hai gastos. Hai gastos, sí. Vale. É mellor cada un que teña as dúas contas. Que un tiña as dúas contas e que outro non tiña nada. Exactamente. Sí. E así non pasa... Non pasa nada. Aí non hai problema ningún. Xa está! Veña por aquí. Vale, creo que hai unha aquí e outra ali, Ah, vale, pois veña. Está ben É por o aquí? mellor, e ti controlas todos os gastos, todos os cartos e todo. Sí. É guai. É confianza, Isabel. Ministra de Economía non vale calquera, vale? É que estivemos co da gestoría, estivemos falando co da gestoría, entonces... Eu E ti tamén. que fas? Eh, Dúas contas, unha conta, que? eu teño todo en A. Todo legal. Todo A. Eu como a Shakira, ao día, total. En A ou en... Viste eso de Shakira, non? Sí, Viste? sí, encantoume. Sí. Sí, non? Bueno, Xa era hora. 60 millóns. Primeira vez. Pero xa era hora. Hai 10 anos, Sí, sí, sí. Pero sí, que está pasando coa facenda pública? Que están perdendo todos os xuicios. O problema é que ese 60 millóns igual nos vamos ter que poñer nós, Ai! Non sei se haberá na caixa, Vale, me alegro moito que esteades aquí porque haberá xente en Galicia que aínda non se enterou, porque tampouco hai moito Pois tempo, sí, Claro. pois de sí. que estas dúas señoritas están a fin de semana, sábado e domingo polas tardes, na televisión de Galicia no Tarde Piache. Aí estamos! Sí, porque a xente E digo toda a tarde e digo, ben. Home, que se ven, chegamos ao solpor. No, é que dixo toda a tarde, de 4 da tarde a 8 da tarde. Aí. Por En eso directo, pedíamos música. sábado e domingo. Pedíamos música, pedíamos tamén un voice, pedíamos de todo. No, a ver. De todo, porque A ver, 4 horas son o de moitas bailar, horas, ao mellor unha orquesta como a nosa... A ver, son sobras dos satélites, É dicir, xente... Asalto, Como se dice? asalto. Como se dice? Low cost. No, como se dice? Refugallos. Sí, refugallos, desfeitos que se van. Pero ao mellor vos un DJ, podíamos ir Un ben. DJ Sí, tamén. isto me gustaba. Igual Carra está libre. Ah, vos levades, eu vimos toda a Sí, fin de semana. de verdade. Sí, vin Ole. a entrevista que foi este fin de semana con Isabel, a pianista, Sí. que é unha crack, con Moncho Borrajo, Tamén. con Isabel Arán, Sí. e sobre todo que levades xente que conta historias. Non, que ten contido. Que conta Historias cousas. de verdade, Claro. historias que pasan, historias verídicas e moi pegadas á xente. Moi Sí. bonito. Este fin de semana de xente que veu de fora de Galicia a vivir a Oh, Galicia. eso foi un puntazo. Bueno. Encantoume. E falando galego. Sí, sí. É De falando... Carballo. Algún. E traballo, outros que non coñecían Galicia, pero lles encantaba dende lonxe, e ti dicías, bueno, isto é tremendo. Pero eso pensei no eu cando estuve vendo este fin de semana, que claro, nós somos a televisión de Galicia, que fala galego, e a televisión Sí. de Galicia, non? Deste país de Galicia. Pero claro, cada vez hai máis xente que non naceu en Galicia que vive aquí.
Total. Entón tamén un temos que facer a televisión É unha para mestura, comprender claro. e a, Sí, sí. Os a todo novos o mundo. galegos, ti coñeces Bueno, a tú Andy non naciste Chichester. aquí, o sea que- Para empezar. Tú para empezar non naciste Entón aquí. teño unha empatía tremenda con esta xente. É moi fascinante saber o que pensan de nós. Bueno, que a todos lle guste o polvo, eso é genial, non? O polvo galego é único, é único. Con Octopus. contas ou sen contas, pero é único o polvo galego. Octopus to the party, vale, Octopus to the party, que a xente cando aprende pulpo a feira, hai que lle explicar que pulpo a feira é Octopus to the party. Isto dixera outro día Silvia no programa. Non, que unha reporteira miña en Boas Tardes, bueno, pois estaba ali con un estranxeiro, non? Entón eu dixenlle, pregúntalle se lle gusta o polvo a feira. E ela foi directa e dixolle, gustache Octopus to the party? o pulpo que se vai á festa. Teño visto nalgúnha carta, De verdade? Octopus to the party, sí, sí. De No, verdade? non en Galicia, pero por aí por fora, por Sí. estranxeiro. En Finlandia, por exemplo, que vou moito a Finlandia. Porque non sabes que nos deron un premio en Finlandia. No. Sí, ao Que mellor dis? programa da historia do mundo. Bueno, de Europa. No mundo finés! Por certo, que é pasado mañá cando nos lo entregan, Pasado mañá Pasao xoves. mañá, ai, Sí, que sí, aquí. nos entrega a Circo, que é a asociación de A Circo, Circom, a asociación de televisións Televisións territoriais e Ah, moi ben. regionais de Europa, entreganos o premio ao mellor programa que se fixera nunca neste planeta. Pois, Día ese, Ben merecido. Pasado mañá. Pois ben merecido. algo farías. Vamos a ir a Finlandia ou ao De mellor, verdade? bueno, ao mellor non chegamos a Finlandia. É quen fai o Ao programa? mellor vamos hasta Ribadeo e xa que non lo acerquen a Ribadeo o premio xa. Bueno, estaremos aí en Finlandia, xa Pero diremos como, non? non collas o barco ese, No, diremos como. No. Vale, que máis temos de tarde piache? Porque vin as entrevistas. Sí. Xente como esta xente que Cousas naceu en curiosas, Galicia. festas. Estamos por toda Galicia. Claro. Despois interésanos moito que falen os novos cos maiores, que haxa Sí. intercomunicación. E interésanos os galegos de fora, os novos galegos. Trouxemos curas de todas as nacionalidades prácticamente. Se que decir curas de todas as religións. De todo eso, no, aí non chegamos. Tamén tivemos... Porque agora hai moitos curas de fora. Quer dizer, que non naceron en Galicia. Home, por suposto. Claro. Sí. Porque aquí de non sei... moitos países, sí, de África, non? De Sí, Hispanoamérica. sí, de Hispanoamérica. Porque aquí polo que seña non hai moito cura. Eu iba para cura, por exemplo, E que che pasou? iba para cura, pero non sei que pudo pasar en que momento. en que momento me despistei eu, ¡plá! Que cando me di conta... Pero estuve no seminario, De verdade? 2 anos. 2 anos? Sí. No, Pero ese... é verdade? Sí. Estuve en 2 anos no seminario de Mondoñedo, que, por certo, saleu onte unha entrevista no Progreso de Lugo con don Alfonso Morado Paz, que era o meu rector, digamos, o que me levaba